así de tranquilos. Non podemos estar tranquilos no que anda aí. Que pasou? Esta semana leva sonando alarma toda a semana. Sí, pero... Será por roubo, será por incendio, será por qué? Porque apareceu outra serpe no plató. Raquel Atanes, boas tardes. Pois, a ver, non vos preocupedes que non pasa nada, vale? Hoxe fixemos, a propósito, saltar a alarma porque temos connosco o experto en seguridade, Antonio Sardiña. Sabíamos que non había nada que temer. Moi boas, Antonio. Hoxe imos falar de un sistema que parece ser que é moi efectivo, un dos máis sofisticados do momento, pero do que nunca vimos así en directo as primeiras impresións. Estámoslo empezando a ver neste momento e se nos ven raros na casa non se preocupen, non cambien de canal que non é a sintonización, e que imos falar deses sistemas antirroubo a base de fume. Toso porque me dá impresión, porque isto podese respirar tranquilamente, verdade? Tranquilamente. É un sistema que se utiliza si queres que nadie entre a roubar. Consíguelo a través deste sistema porque o que fai é bloquear a través da niebla e con luces moi potentes en o sistema sonoro de alarma, a xente queda descolocada. O sea, o ladrón quedaría completamente descolocado e descentrado que non sabería onde está. A isto hai que engadirlle as propias alarmas sonoras, digamos. Vostedes imagínense que uns amigos do alleo entran roubar nunha propiedade e de súpeto empezan a soar as alarmas, sinais luminosas e todo cheo de fume, cando menos desorienta os cacos, claro. Quedas completamente desorientado, non sabrías nin onde estás, nin por onde entrache, nin por onde te irías. Compañeiros, non sei se me vedes, eu estou aquí cunha lanterna intentando apuntarvos para que saibades que andamos por aquí. Mirad, aquí está Antonio, é verdade que viu, ainda que non se lle vexa. Estamos empezando a non ter ningún tipo de visibilidade. Queríamos que mirades en funcionamento, e isto é nivel leve, porque se isto estivera a tope non veríamos absolutamente nada, sería imposible de emitilo. En segundos queda toda a estancia absolutamente chea de fume. Un fume que non é tóxico, así que non hai ningún tipo de problema por aspiralo. Nun anaquiño, explícanos, Antonio, con detemento e con todo detalle, en que consiste este novo sistema de seguridade totalmente inocuo, pero moi efectivo. Agora estamos con vos. A ver se ventilamos aquí un chisquiño, Antonio, porque mira como deixamos todo isto. Sí, Raquel Atanes que non é tóxico, pero estaba sufrindo aí. Non a vexo ben, Juan, que significa inocuo? Pois que non, digamos que referiuse ao que estaban inhalando, non? Non sei. Pois que non lle vai a afectar en ningún momento. Quero dicir, que non ten ningún tipo de... Non sei como explicarse agora mesmo. É que Raquel Atanes ten un vocabulario... Cando inocuo é que quere dicir que non che vai a afectar en nada. Non me afecta. As igrexas galegas saqueadas. Na diocese de Compostela, a vaga de roubos leva por diante xoias, cartos e mesmo campás. La madre de Dios. Algúns rezan porque Deus leve polo bo camiño os delincuentes. Pero mentres chega a rendición, hai que actuar. Actualmente hai ferramentas que abren en menos dun minuto. Algúns xa caeron. Pero como podemos protexer a casa de Deus? Recomendo que cambie na porta de fora e recomendo que o que faga aquí é reforzar todo isto con pezas metálicas, caixas de seguridade, que estén ocultas e que estén moi protegidas. Fuxi de cacos hereses. Que podemos conseguir incluso que non cheguen a salir de aquí. Se entran, que non cheguen a salir. Montar unha máquina de fume. Todas as divinas claves con San Antonio Sardiña. Oxe, no quen anda aí. San Antonio Sardiña, como? Pois é certo que levamos moito tempo falando no quen anda aí de roubos nas igrexas, parece que están no punto de mira dos ladróns, xa estamos con Antonio Sardiña, non sei se son suficientes as medidas de seguridade das igrexas, porque moitas veces se di que algunhas están moi afastadas, non? Esas ermidas e esas capelas que están nos montes, pero vamos a ver na igrexa pastoriza en Santiago, está en pleno centro. Está en pleno centro, pero está moi apetecible, o sea, todo o que hai dentro comparado co que protege, hai máis valor internamente que externamente para poder roubar, non sei se me explico. Acaba saíndolles a conta, non? Digamos, vulneralas para poder entrar. Tamén se queixan os fegreses e tamén os párrocos de que moitas veces non hai gran cousa de valor dentro, pero que a desfeita que fan para acceder, claro, logo teñen eles que asumir todos os gastos
e ademais que moitas das cousas que estropean teñen moitísimo valor sentimental. Como se poderían protexer principalmente pois as entradas máis vulnerables en templos como este? Hai moitos sistemas que se podrían, a través dunha planificación, falando pola mañá con o párroco, estuvemos falando dese tema, a través dunha planificación, porque non é tan fácil, porque vemos nas imágenes que a gran maioría son portas moi antiguas, son portas pesadas, pero tamén teñen partes endebles, porque os entrepaños, non sei se os dades conta que son os dibuixos que teñen, pois sobresalen para fora, pero por dentro son medios huecos, entonces teñen moitos sitios por onde poder apalancar, por onde poder entrar, e os sistemas de cierre son os que son, o sea, teñen que actualizarse. Todas teñen o isto da tranca. Ni siquiera teñen fecho. Algúnas sí, outras non. E os fechos tampouco son gran cousa, non? Por onde pasa habitualmente a xente que vai ao templo non ten tranca. O sea, son portas moi endebles e son portas moi... Certo é tamén que teñen como esa parte de encanto, quero dicir, o fundamental, por suposto, é a seguridade, sí, pero que entendo tamén que para os veciños, pois é bonito conservar a súa igrexa pois con esas portas antigas que teñen de toda a vida e demais. Non sei se hai sistemas de seguridade que non sexan como moi invasivos a nivel estético para protexer o templo, pero sen ter que poñer de súpeto pois unha porta de aluminio na capela, quero dicir, sabes? Home, Que iso é feo. Claro, por iso digo, sen afear o que o monumento ou o templo en sí, existen sistemas sofisticados Sí. que poden axudar? Más que sofisticados son complementos de seguridade, ingeniería casera, ¿sí? Que si chegan a bloquear o acceso a través de calquer porta. Son con cousas moi básicas, pero claro, hai que facer unha inversión mínima. Non vamos a variar a estética do templo, nin das portas, nin de nada, pero sí se pode conseguir bloquear que nadie entre a través desa porta que lle volverán a entrar. Falando de inversión, antes víamos o funcionamento desa máquina de fume antirroubo. Como funciona isto? É dicir, o fume o que fai é asustar os ladróns e marchan, non? No, o fume o que fai é bloquear, o sea, máis que nada en Non segundos... Que? Non ven, Esta distancia non nos veríamos. claro. Sentímonos, pero non nos vemos. Entonces, se aparte, aí vémolo nas imágenes, se aparte deso está acompañado pois, cos sistemas que ten propios que ten que levar, porque unha cosa é que funciona a máquina por si sola e outra cosa é que vai acompañada de luces de flash, un sistema sonoro, cousas que lle impida a delincuencia pois, que queden desbloqueados. Porque tamén, ao fin e ao cabo, o ladrón tamén é unha persona Pero ti racional. aconsellas isto para negocios ou para vivendas ou para que? Bueno, estáse montando incluso en vivendas. Porque Incluso en é vivendas. efectivo e ademais, bueno, pois non requiere de Claro, é que- moita instalación polo que estamos vendo. Claro. Antes fixemos unha pequena proba, pero para que fose emisible, digamos, fixémola cun nivel moi leve de fume, senón non terían vostedes vendo, o sea, non verían absolutamente nada, porque cantos segundos tarda unha máquina como esta en encher totalmente de fume unha estancia? Porque aí estamos vendo unha bocanada de fume tremendo en apenas segundos. Hai que ubicar o espacio. Isto hai que medir o espacio, de feito un espacio grande de 300 metros cuadrados, por exemplo, vamos a poñer un exemplo, non? Non é igual encher de fume un de 80 que un de 300 metros. Nun de 300 metros ou metes unha máquina máis grande ou metes varias máquinas. Son normal que estén combinadas varias máquinas porque poderá haber un fallo tamén en algún momento determinado, co cual, se tes 4 máquinas para cubrir este espacio, falla unha, as outras 3 cubren igual. Pero quere vender, dixo, compra 4 mellor que unha. No, Juan, en 9 segundos aquí non nos víamos nadie. Ainda estando tan peretiño? Sí. O que estaba eu pensando... Con 4 porque- máquinas en 9 segundos non nos vemos. Porque claro, o que fixo a lei fixo a trampa e os Vou na amigos do coller Ayer para non ver ao meu home. Bueno, pois é unha opción, Podes Vou na Bueno, coller para non ver ao meu home, na É unha opción. Cando se enfada. Nin o teu home, nin nada, porque quedas sen visión. Dicía eu que os amigos do Ayer están moi tamén adiantados nestes sistemas, saberán ben como funcionan. Vexo que ten cables, entendo que funciona por electricidade. Se cortase a electricidade, ten algún tipo de alimentación? Hai unha Sí. alimentación externa, o sea, Vale. é recomendable incluso os sistemas de vigilancia e alarma ter un sistema, un SAI, que o que vai facer é de apoio, o sea, que tes unhas horas determinadas de apoio para que os sistemas todos funcionen, ¿sí? E máis, mira se eficaz que en outros países estáse montando nos coches de lujo, porque como rouban tantos Claro. coches de alta gama,
Pues, E non mancha, Eso non tamén é mancha. importante dicirlo. En segundos dispárase e encima métenos de color, o sea, rojo, rosa... Para que quede bonito. Bueno, vimos esta semana pasou en Galicia que tamén. abren as portas, escapan os ladróns. O coche que dá deriva, sin duda. Pero o golpe repáralo, pero que non aparezca nunca Claro. máis, pois é diferente. Pois algo máis que aprendemos con Antonio Sardiña, nos minutos seguimos con él para evitar, entre outras cousas, os roubos silenciosos e tamén os imos aprender a cambiar o cilindro da pechadura en 3 sinxelos pasos, que seguro que hai xente que quere cambiar o cilindro, mellor non cambiar toda a porta. E demandando as vosas consultas para él, ollo tamén, ollo coas aspiradoras estas cos robots aspiradoras, porque Antonio non é amigo delas por seguridade. Despois falamos diso. Sí que son amigo. De feito, ese é miña. Está na miña casa, Así? Claro. Ah, bueno. Pues Pero despois... vou vos contar, cando lle abrimos as tripas, que encontramos. Vale. Uy. Vale. Madre mía, Antonio. Bueno, aí Claro. deixo. Despois que Claro. nos lo conte. Nos imos agora para